Boas apresadas, esta semana no noso dicionario imos falar dunha palabra que empeza coa letra N. De non. Na Real Academia Galega definen non como un adverbio que expresa negación. Vamos, o contrario. Parece ser que a negativa ten dous problemas. Un, que non é capaz de dicir que non, e dous, que non quere entender o non. Vamos a empezar co un, non ser capaz de dicir que non, e que se vaya a noxar, que non lle vai a gustar. E que de nós? Antepoñamos o que desexan sempre os demais, o que desexamos nós, o que nos queremos. E que se non vou eu, ela non vai. Culpabilidade, bendita culpabilidade. Para comenzar, se unha persona nos pide unha cousa e lle dicimos que non, é que realmente non lo pregunta, e non nos lo quere impoñer. Non se noxa. Sorpresa! Fasme un favor? No. Vale. Iso é que non o pedía, non o exixía. Se nos di, ai si, xa virás. E por que non? Entón, a persoa quería obrigarnos a facelo, non pedirnos un favor. Por que se ia noxar, se non? É que cando estás de non, estás de non. E segundo, hai quen non quere entender un non. Por que? Por moitas razóns. Pero sobre todo, porque só pensamos en nós ou nos fixeron interiorizar que un non é un sí, pero que se está facendo a dura ou o duro. Sí, é como cando en vez dun stop facemos un cedo paso. Pero está mal, así que hai personas que inda que digas que non, van pasar de ti. Tamén, que cando lle dis que non, van te chantajear. Para que? Para que te sintas tan culpable que retires ese non por un sí con sentido pero non desexado. Básicamente, pasas das túas necesidades reais e pensas que as súas son máis importantes que as túas. Así que, cando non queiras facer algo, di que non. É un delito como persoa. É algo que non nos suelen dicir. Cando che din que non, déxate de parvadas. Mi. Non quere? E listo. Vémonos para a próxima semana coa seguinte letra. Chao.